Aquela foi a última función do gran circo de Carabás. Que tempos aqueles. E o finado do meu pai só me deixou en herdanza un bello circo que ainda por riba está ao banco a piques de embarcar. Miau. Sí, é un gato. Un gato que bota todo o día a lamberse. E eu non sei que vou facer con esta xente. A verdade é que eles sempre foron moi fieis ao meu pai. E digo eu que para un mes que non cobre.
Non te entendo. Hai alguén que traduza o idioma dos gatos, non sabes? Eu sou o mago Dimitri Dimitrov. E como mago Dimitrov que son, Dimitrov. Toma, Dimitri. Chao. Home, señor Dimitrov, non se vaya vostede tamén, non nos deixe aquí tan dimitridos, caramba. Oh, io sono io Corriere. Io recettei un posto nel circolo di Milano. Era il circolo di orrori, ma... Ciao, bello. Pero, señor Iocolere, non se vaya que un circo sin malabarista, nin a circo, nin a nada. Aquí, onde estaba la está. Eu viña por un posto estable, mi... Opa! Non está na casa para Oh, entrar. como estava? Você tá muito mal, né? Oh, gente, aqui a força esforçada, viu? Você é muito bacana, senhor herdeiro. Mas se todo mundo vai embora, eu vou também tomar caipirinha, né? Toda fazer um mistério. Pero non vos vayades, non. No Brasil. Non vos vayades, que ainda estamos a tempo de salvar o circo. Non vayades. Non vayades. Non vayades, non. Estou só esfameado e lixeiramente abandonado. A tristura invade-me en este circo en bancarrota. No que ni que peta na porta. Un circo sen artistas e como Galicia sen pistas. Como unha banda sen música, como a gaseosa sen vidusa. Que farei, que farei? Xa sei, xa sei. Irei as troitas con moito orgullo. Por menos encherei o banduño. Aquí, gata amarela. Se ven alguén, dille daquela que este pobre desgraciado. Así
non fixen bo negocio. Pensando en hipoteca do señor herdeiro de Carabás. Espera. Déxame botar contas. A ver, que son 2 anos, 6 meses, 7 días, 8 horas e 25 segundos. Fan un total de... Miau, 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 miau. ¡Ah! 200.000 euros! O 21% do IVA, que isto non son os todos. O 21%. Señor, menudo constipado. Oh, miau, miau, miau. Non se esconda, señor. Non Miau, fago miau, parvo. Miau, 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 miau. Con que un gato, Miau, miau, miau. Mira, non entendo nada. Hai algún traductor de gatos aquí na sala? Miau, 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 miau. Miau, miau, miau. Escoítame ben, gato montés. Dille o teu amo que ou paga ou o circo de Carabás desaparecerá para sempre. Ata nunca, gato roñoso. Son unha gata.
tal cousa vi. Oh, son unha gata, si hai que pasar. Diso nada, Se quero algo, fagoche ron ron. Ai, bonitiña. Pois foi naquel preciso instante. Ui, cando pasei de ser unha gata común a ser a gata con zocos. A gata con zoco. A gata con zocos, pero non é unha... Así que comecei a investigar como demos se poñerían aqueles tamancos. Mira que busquei en Wikipedia, enciclopedia, hasta na Larús, de eso que xa non se leva. E creo que dei coa solución. Va de ser. Este foi o meu descubrimento. ¡Ajá! Así non é. O que non? Bueno, pois se non vai polas boas, irá polas malas. Para que non temos seguro. Ah, non, entonces non. Que dis? Que se pon nunha orella. Ai, que nenos máis listos hai aquí en Argo, A ver, nunha orella, a ver. Hola, gata con zocos. Hola, mira, son Don Casio, A ver se me ganan dunha vez porque se Ai, pasa... non. Como? Los pés. Vale. Doctor en zapatología. Ai, meu Deus. Nos pés, xa vou. Calma. Xa veredes. Ajá. Y listo. ¡Épale! Dando ao revés. Así non era, ó. Ai, perdón. Xa sei, home. Creo que é así. Ai, meu. Igual. Que cousas ten a vida. Átate los cordones. Ai. Sí, ahora vou. Pero antes tedes que me axudar. Porque mirade, temos que intentar converter este adefesio que está aquí. Sí, este herdeiro nun marqués. Porque senón nadie vai pensar que ten moitos cartos. Así que... Ti, axúdame. Vos tamén, por favor. E vos tamén. Vamos. Xa verás, Que viene. agora mesmo será de que Xa verás.
outro, Xa non non. é un herdeiro. Son únicos. Auténtica. Un momento. Miau. Unha cousiña, señor Marqués de Carabás. Agora vostede pode facer o que fan todos os marqueses. Dormir. Sí, mire, non me espere desperto, sí? Porque eu volto a xiña. Marqués de Carabás. A verdade é que sona ben, si algo así como o Duque de Palma ou algo así. E a verdade é que unha soneca así quería botar. Ordeno mando que todos os meus súbditos durman un anaco tamén. Marqués de Carabás. Nunca tal conservado. Ai, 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 ai. Pero esta banda de árbol está chigotada a perder de todo, Por favor, axudademe a despertalos, sí. Mirade a de tres, berrade moi forte. Despertade, banda de árbol. Sí, a ver, vamos contar, vale? 1, 2, 3. Ai, non funciona! Ai, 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 ai. Que sono máis profundo teñen. A ver, outra vez, sí? 1, 2, 3. Ai, non funciona! Tranquilas, tranquilas. Que eu creo que as cousas en baixiño funcionan mellor. Entón, se lle decimos moi baixiño, despertade, banda de árbol. Miau. Seguro que desperta. Sí? 1, 2, 3. Despertade, banda de árbol. Miau. Veña, veña, a traballar, vamos, que... Por favor, mirade pra lá, mirade pra lá. Vedes esa fronteira con Portugal e máis alá. Sabedes de quen é? O Marqués de Carabás. Ai, cousa mía. Sí. Mirade estas bodegas, as lasas. Vedes? Sabedes de quen son? O Marqués de Carabás. Tamén son míos. Pero, querido público, ala vai todo, non vos preocupedes. Ainda hai máis, moitísimo máis. Y ese es saxo. ¡Corre, de baile! Marqués de Carabás.
planxa está feita. Agora queda a segunda e máis complicada. Temos que intentar convencer a don Casio de que anule a hipoteca do marqués. Como debemos facer iso? Axudadme. Repetide conmigo, moi baixiño. Marqués de Carabás. Marqués de Carabás. Marqués de Carabás. Marqués de Carabás. Don Casio. Don Casio. Trae un agasallo de parte do Marqués de Carabás. Marqués de Carabás. Ui, que ese cheiro. De que son estas troitas? Do Marqués de Carabás. E logo, este auditorio de quen é? Por suposto, do Marqués. Marqués de Carabás. Tamén? Sí. A ver, aquel neno dali de arriba logo, de quen é? Tamén, por suposto, que é do Marqués. Anelo. Sí, parecese moitísimo, ten que ser súa. Aquelas bodegas de que marqués son, Do don? de Carabás. Pero, así é todo. O marqués de Carabás. A ver, axudadme. O marqués de Carabás debe ser un tipo ben importante. Pago as contas da tua casa, cobro recibos, lévome a pasta, son un home moi apañado, interese e emoción, deposita a confianza, síntome avalado, son un home de acción, gústame o carto, a súa grandeza é suficiente para anularlle a débeda. Consta no banco, e barato, e sempre me arrimo ao comando. Cartos, cartiños, cartos. Consta no banco, e barato, e sempre me arrimo ao comando. Cartos, cartiños, cartos. Diñeiro, cartos, pasta, money, prata, peso, vela, money, suelto, duro, pinta, lana, sol, pera, chavo, grana, blanca, perra, parlé, puerto. Todo será para Don Casio. A hipoteca do Marqués queda liberada, Moitas grazas, moitas grazas. pero a vosa estará ben guardada. Ai, consta no canto,
E sen músicos a función non se pode dar. Non sei eu que facer. Precisaba ter algo para poder facer unha función e poder gañarme a vida. Non se me ocurre nada. Algo teño que inventar para poder ter artistas, músicos, poder volver a encher o circo como eran os tempos do meu pai. Algo ten que ocurrir para que o circo volva a ser como era. Teño que buscar algunha solución. Hai algunha asesoría por aquí que me poida axudar a levantar unha empresa que está a piques de... Non. Farei o clarinete como se fose un sainete. Uau, xa teño unha música para a banda. Clarinete Xa de é algo. baba. Eso sí. Amañá. Agora teño que ir pola trompeta. Moito, pero algo é algo. Me non dá unha pedra. Trompeta, volve. A miña trompeta fará pirueta. Dos músicos. Ya a cousa vai tomando forma. Trombón. Peña, por favor, un trombón. Vamos. Escoita que sabrosou o meu trombón. Un trombón sabroso. A cousa vai empezando a sonar así, a coñer polo. Pero claro, se el director... A ver si este director... Que vuelva. Conta contigo. ¡Perfecto! Tres músicos e un director. Bueno. Y solo faltaría... Flautín. Peña, este seguro que vai. ¿Nana? ¿Qué? Ay, Un músico vegetariano. Nunca tal cousa nin. Así que era por ser churrasquista ou algo así, pero vegetariano. Na miña vida. Comigo farei sonar o meu flautín como un cristal. Bueno, pois teño 4 músicos, un director e xa a banda funciona, pero sigo co mesmo problema. Sen artistas non podo inaugurar de novo o circo. Non sei, ata semella que a miña gata me abandonou tamén. Isto non sei, pero está claro que os cartos non dan a felicidade. Axudan, sí, pero non o son todo nesta vida. Sigo estando só. Venga, deixa de tocar esa música tan tristeira, ó. Es el gato. Unha gata que toca a trompa. Nunca tal cousa vi. E ata trouxe os artistas con ela. Agora sí que podemos dar a función. Benvidos, señoras e señores, damas e caballeiros, a esta nova función do Gran Circo de Carabás, onde podrán disfrutar das actuacións de artistas como o Gran Mago Dimitri Dimitrov, recién chegado de Moscú. Estará tamén o malabarista señor Diocolere, do Ópera de Nápoles. Tamén nos acompañará o famoso equilibrista Boleslav Stase, o único equilibrista do mundo incapaz de manterse de pé. E tamén o noso artista principal de hoxe, que será a forzuda esforzada recén chegada ao Brasil, a única muller do mundo capaz de levantar 20.000 toneladas de peso. E tamén nos acompañarán os famosos payasos Jota, Papato e Champion.
bailala, porque senón non vale. Imos alá con un bis! Queremos agradecer en primeiro lugar a esta maravillosa banda de músicos e músicas tan magníficos e profesionais. A banda musical de Arbo! E como non o seu director, magnífico tamén, moitísimas gracias César por ofrecernos esta oportunidade. Gracias tamén ao Concello de Arbo, a Diputación de Pontevedra e a Fundación Gil Dávila por facer posible este espectáculo hoxe aquí. Gracias tamén ao noso técnico de sonido e luces, Fidel Vázquez. A nosa axudante de dirección, María Peinado, que tamén fai parte do traballo. Estas maravillosas pezas que escoitastes hoxe aquí foron compostas polo director, trompetista, actor e maravilloso amigo Manuel Paiva. Como non, o mestre dos mestres, Anxo García, que sen él eu non tería esta carreira profesional. Obrigada, Anxo. A Cristina Collazo, que puso a enerxía necesaria para sacar adiante este proxecto. E como non, a vos, querido público, e os nenos e nenas que nos acompañan hoxe aquí, porque sen vos, nin a música, nin o teatro sería posible. Ata sempre. Así que a bailar! Toma,